ámbito onde cada palabra é un don que recibimos como agasallo. Percorre todos os recantos desta casa da biblioteca. Respira este aire que non sabe de fronteiras. Déxate levar polo río dos recentos que anuncia os tesouros da biblioteca. Estamos nun lugar especial, sería imposible confundilo. Desde o ceo debe de verse como un punto de luz brillando coa intensidade maior, como un alce que contén a maioría, a memoria e os años da humanidade. Unha luz, sí, unha luz que estintila como un faro entre as terras, co rítmico latexar dun corazón inmenso que expande ondas de liberdade e de esperanza polo territorio que a circunda. Quizás podríamos seguir vivindo se non faltase este aire que fai vibrar todas as células do noso corpo. Se cada as persoas continuaremos coa nosa existencia rutinaria se non existise a biblioteca. Mas algún lugar decisivo ficaría valeiro no noso corazón. Faltaríanos a enerxía que nos fai desexar unha vida mellor, unha cidadanía máis libre, unha sociedade máis xusta. Doeríanos non escoitar a voz das persoas que sufriron a historia e das que a sofren agora mesmo. Sería insoportable oír só as palabras dos que tentan dirixir e controlar as nosas vidas. Para que isto non suceda, abre as portas e entra. Ábreas sempre, todas as portas, pois cada vez que fas incorporaste ao río subterráneo que alimenta a biblioteca, ao torrente de liberdade que fai vivir e lle dá azo renovar. Abre os libros e mergúllate na auga da vida que abrolla irreprimible desde as súas páxinas. Déjate arrastrar polas fervenzas das voces, de linguas, de recendos, de paisaxes. Non esquezas nunca o abrallo que experimentamos nos anos da infancia